Chego do xente, xa xente resíntese. E cando marchan as nubes todo Cristo mobilízase. Saen á rúa raiola como Walking Dead. Patos de serotonina haiche que comer. Vitamina D para non se deprimir e loitar contra inverno que se achega como a John Neve. Caia, chuto, se arrolla, mollan choupa, Caia, chuto, se arrolla, mollan choupa. Super mantra e de novo malas novas, Veñen iso varas asasinas, ciclos NS. Dios que te. Raise up, get yourself together. Drive that funky soul. Get up, get yourself together. Drive your funky soul. They're doing it down in that soul. Drive that funky soul. Hola, moi boas a todos e todas e grazas por estar aquí. Eu son Óscar Eu son Alexia. E nós somos os presentadores que vos acompañarán ao longo deste evento. Antes de comezar, gustaríanos facer dúas cousas. Primeiro, darvos as grazas de todo o corazón por estar hoxe aquí. En segundo lugar, gustaríame convidar ao concelleiro de Normalización Lingüística a dicir unhas palabras. Álvaro, por favor, un aplauso para el. Hola, benvidos, benvidas en nome do Concello de Ferrol a este 25 aniversario de Mocidade coa Lingua. Decíamos outro día no Concello cando presentábamos esta gala con Pim Patiño que, bueno, especialmente para min é un orgullo estar en un acto como este porque eu cando estaba tamén nun dos centros escolares de Ferrol, tamén estiven no lugar onde estades agora vós, mesmo formei parte de algún xurado no Concepción Arenal, en aqueles eventos musicais que había en cada centro antes desta final. Decir tamén que chamábamos a reflexión a política lingüística da Xunta de Galicia, porque sabemos e limos este Nadal en esas cartas aos reis que enviaron aos nenos un pouco máis pequenos ca vós, onde pedíamos que se prestase especial atención aos desexos que querían os máis novos para a lingua, e os máis novos, entre outras cousas, pedían poder ver debuxos animados en galego. Uns debuxos animados que a xente da miña idade puido ver en aquela xeración Xabarín e donde mesmo grupos que actuaron en Mocidade coa Lingua ou que eran membros de grupos que actuaron en Mocidade coa Lingua como foi Blood Filloas, pois tiveron sorte de ser representantes desa xeración Xabarín, de gravar un videoclip con esa xeración Xabarín. Tamén gustaríame que hoxe que estamos aquí nós, vós e os propios mestres da coordinadora, que somos un pouco entre todos, aínda que con diferentes idades, esa mocidade coa lingua, a mí me gustaría que esta mocidade coa lingua tamén fose herdeiro do que son as Irmandades da Fala. Irmandades da Fala que este ano cumplen o seu centenario en Ferrol. No próximo mes de, no, nos próximos días de mes de abril celebraremos ese centenario e convidámosvos a participar en esa celebración. E ademais desa mocidade coa lingua, desas Irmandades da Fala, quero lembrar tamén unha representación que facía Hermida e Charlón, que eran un dos fundadores das Irmandades da Fala, que representaban no Teatro Jofre obras en galego hai 100 anos, cousa que agora ás veces parece un pouco difícil, e chamaban a constituir entre os cidadáns o que eles chamaban a República das Letras. Hoxe nós, además de convidarvos a seguir sendo esa mocidade coa lingua, de convidarvos a ser esa Irmandade da Fala, convidámosvos tamén a ser esa República das Letras. Así que adiante, forza e lingua. Agora, tamén quería, bueno, estemos aquí dous presentadores que están levando a gala, pero eu quería, ademais de presentarvos, ter un agradecemento especial que xa mencionei, coa coordinadora de equipas de normalización lingüística, que é unha equipa que, como sabedes, non só fai o seu traballo no Concello de Ferrol, sino que fomos quen de que ese traballo se realizase en outros concellos. E un agradecemento especial a eses profesores, a eses mestres que son un pouco os que miran de nós, os que miran de transmitir xeracionalmente na educación a lingua, e é un agradecemento que eu quero expresar en nome do Concello de Ferrol, en nome propio, Tanto esta coordinadora de equipas de normalización lingüística como as outras precedentes que fixeron que hoxe eu tamén poda estar aquí expresando iso e que vos podas disfrutar deste concerto. Moitas gracias. Bueno, agora Manolo Pazo, a representante da coordinadora, vai subir a dicir unhas palabras. Un forte aplauso, por favor. Non vos preocupar que é moito continente, pero o contido é breve. Bueno, primeiro agradecerlle as palabras ao concelleiro Álvaro e a colaboración que teñen para poder realizar este tipo de actividades, non só esta, sino a do cinema, o teatro, etc. Non? Logo agradecerlle a directiva da coordinadora que me dera a oportunidade de dirixirvos unhas palabras a vós, porque para min e para algúns dos profesores, para moitos dos profesores que están hoxe aquí presentes, hoxe é unha data especial. E é especial porque este festival, esta Mocidade coa Lingua, cumpre 25 anos. E hasta é emocionante para algúns é un cumprimento e para outros casi é observar desde o outono á primavera. Bueno, saudar con unha expresión de cariño moi grande a todos os de Ferrol, aos de Neda e aos de Fene que aquí estades neste acto. 25 anos. Sí, amigos e amigas, cumprimos 25 anos. E non sabedes como pasan, colegas. O tempo é vos un asubío. Que facemos aquí neste fermoso auditorio de Ferrol perto de 700 estudiantes? Que sentido ten todo este rebumbio de autobuses, profesores, músicos, técnicos? Para que se gastan estes cartos? Hai 25 anos, ningún de vós era aínda siquiera un proxecto, un grupo de mulleres e homes de Ferrol empeñámonos en lle demostrar aos nosos veciños, aos nosos estudantes, aos nosos líderes sindicais, aos nosos líderes políticos, aos nosos líderes relixiosos, a todos, aos nosos profesores, que non hai nada que impida, non hai nada que impida que todo poida ser expresado na lingua propia de Galicia. 25 anos despois, ides ter a ocasión de gozar, como cada ano, dun espectáculo musical que presentará estilos diferentes, pero que teñen un trazo común, a súa expresión en dous soportes universais, a música e a lingua galega, porque a lingua propia de Galicia é universal tamén. 25 anos despois, aínda seguimos convidándovos a que, en palabras de Avilés de Taramancos, collades rumbo cara ao tempo que ficou no olvido, a que naveguedes polo océano galego das palabras. 25 anos despois, queremos que dos vosos beizos, nesta primavera que iniciades, saian as palabras máis fermosos que fomos quen de trasladar de xeración en xeración nos máis de 1000 anos da nosa lingua. 25 anos despois, queremos que as palabras quérote, beixo, bolboreta, pai, nai, fillo, filla, deitadas no colo do nordés e do vendaval, percorran as rúas e corrunchos da nosa cidade e das nosas vilas. Que quérote, beixo, bolboreta, pai, nai, fillo, filla, se fagan brincadeira nos patios e nos bancos cómplices dos vosos bicos e aloumiños, e nas pizarras das nosas aulas, e nos muros e valados, que quérote ocupe todo o seu amplo espazo e sexa a expresión da vosa rebeldía. Ei aí, meus, o porqué deste acto. Facervos comprender o importante que é para o noso país, para nós mesmos e para o voso futuro, que a lingua galega, a nosa e a vosa lingua, debe pasar a xogar un papel importante nas vosas bocas. E remato de novo coas palabras do poeta. É hora, capitán, collamos rumbo de cara ao tempo que ficou no olvido Ese espello de brétemas que ás veces ilumina no fondo da memoria e fai brillar en lampos unha tarde que nunca volverá, pero está viva. Moitas gracias. Que viva Galicia, que viva a lingua galega, mil primaveras máis para a nosa lingua. Gracias. E agora a música. Ben, pois imos a comezar. Hoxe ides ser espectadores duns grupos escolares musicais. Alexia, que temos no primeiro plato? Bueno, pois para dar comenzo a este festival chegan desde o IES Terra de Trasancos de Narón o Coro Solidarium, presentándonos o Carteiro en Bicicleta, música portuguesa, e son nada máis e nada menos que 75 estudantes. Raise up, get yourself together. Drive that funky soul. Get up, get yourself together, and drive your funky soul. They're doing it down in Nassau. Drive that funky soul. They're doing it by the beach. Driving that funky soul. New York, get yourself together and drive your funky soul. Let your body pop and let your feeling flow. Raise up, get yourself together and drive that funky soul. When I say Sagittarius, drive that funky soul. When I say Pisces, holla and drive your funky soul. When I say Gemini, drive that funky soul. When I say Capricorn, drive your funky soul. When I say E agora, tamén do IES Terra de Trasancos de Narón, temos o grupo Terras do Alén coas integrantes Mireia, Claudia, Ana, Marta e Alba, representando unha canción galega de propia creación, Canto de Andar. Forte aplauso. Agora, dende o IES Sofía Casanova, chegan The Last Chance. Da man do estilo lírico e pop, vannos presentar as cancións Fotografías, que é unha traducción da canción de Photograph de Ed Sheeran, e Lela. As integrantes do grupo son Yolanda Díaz Collado, Stephanie Alves Pereira, Miriam Doce, que bailará, e Polina Bolotova, que cabe destacar que Polina chegou en setembre dende Rusia e vai cantar en galego, o pouco que sabe de galego. E por último, pero non menos importante, Roberto Losada García. Un forte aplauso. Bueno, agora Óscar e eu estamos un pouco contentos porque chegan os alumnos do IES Ricardo Carballo Calero, é o noso instituto. Bueno, cando lles preguntamos o estilo, porque tiñamos que poñer algo na ficha, dicir algo, dixéronos que dixéramos algo así como estilo sorpresa. Así que non sei moi ben como vai sair a cousa. As cancións que van a cantar son Lela, Bícame moito e Licor do Negro Café. Eles son Iago López Ramil, Anxo Cavada Allegue, Lucía Rodríguez, e a nosa cantante, Yolanda Díaz. A verdade é que é unha verdadeira honra para nós poder presentar aos nosos queridos compañeiros. A min persoalmente, a pesar de que só os coñezo dende o ano pasado, xa son para min como a curmáns. Así que veña, un forte aplauso. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. 1, 2, 3. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, lela, leliña, por quen eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compaixón de min. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Dame alento coas túas palabras, dame felme do teu corazón, dame lume coas túas miradas, dame vida co teu dulce amor. Dame alento coas túas palabras, dame felme do teu corazón, dame lume coas túas miradas, dame vida co teu dulce amor. Dame lume coas túas miradas, dame vida co teu dulce amor. Lela, lela,. Por quen eu morro. Quero mirarte nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compaixón de min. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Pícame, pícame moito. Quero sentir os teus labios xuntiños aos meus. Pícame, pícame moito, como se fose este bico o bico do adeus. Eu quero terte moi preto, mirar nos teus ollos, verte xunto a min. Pensa que tal vez agora eu xa está moi lonxe de ti. Bícame, bícame moito, como se fose este bico o bico do adeus. Bícame, bícame moito, como se fose este bico o bico do adeus. Bícame moito, como se fose este bico o bico do adeus. Ahora está la luz. ¿Eh? Licor do negro café que me tumbas, que me matas. Licor do negro café, fasme andar a catro patas. Un, dos, tres. Licor do negro café que me tumbas, que me matas. Licor do negro café, fasme andar a catro patas. Licor do negro café, quen che pode dicir non? Licor do negro café, déixame poñerme en pé. Acompáñame a unha festa, emborráchate comigo, que nos atope a mañá, abrazados como amigos. Que nos atope a mañá, abrazados como amigos. Bueno. E agora imos a pasar a un pouquiño de pop rock da man dun grupo musical do Fernando Esquío, integrado por Sergio Caste, Sergio, India e Toni. Eles son Indianos. Bueno, antes de empezar a cantar, quería darvos as gracias aos técnicos de sonido e a todos vos por estar hoxe aquí. Tamén queríamos dar as gracias, en particular eu e todo o grupo, ao noso profesor Miguel Anxo, porque sen el hoxe non estaríamos aquí. Que outros din como choscar un ollo a todos menos a ti. Bum bum boo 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 boo. Boo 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 boo. Chorei, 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 chorei. Chorei, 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 chorei. Perdín un lote de auga, pero gañei o que sei. Medrei, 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 medrei. Medrei, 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 medrei. Nin morrín nin me mataron, e coa hostia espabilei. Gañei en resistencia, desesperación, dignidade coherente algo de descontrol. Sufrín de abstinencia dese síndrome vil, quedáronme temores de algo que outro sin como chosca un ollo a todos menos a ti. É como choscarlle un ollo a todos menos a ti. É como choscarlle un ollo a todos menos a ti. Bueno, agora queremos sacarnos unha foto con Bosco para recordar este momento. Muchas gracias. Bueno, que tal? Ben, non? Sí? Estades moi pouco convencidos. A ver, con máis forza, sí? Veña, podedes aínda máis. Sí? Bueno, terá que valer, terá que valer. Por desgraza xa chegamos até o final. Oh, oh, veña, oh, oh. Bueno, pero non pasa nada. Aínda temos unha última actuación. A actuación dun grupo profesional, profesional dos bos. Queremos darlles as gracias por estar hoxe aquí e darvos as gracias a vosotros por estar hoxe aquí e respaldar desta maneira o galego e o uso deste. Con todos voscos, queremos darvos a benvida a Socram! Bueno, a ver, o bon faise esperar. Entón, temos aquí algo que non é tan bon, pero bueno, é algo. Aquí está Óscar, que por se non o sabedes é ilusionista. Aquí está. Vaivos facer un pequeno truco mentres esperamos. Bueno, que vas facer, Óscar? Bueno, iso de que estamos esperando un pouquiño mentira. Realmente que son un pouquiño tímidos, entón querían que os presentásemos dunha forma un tanto especial. Como non sabíamos moi ben o que facer, pois acabamos de arranxalo escribindo catro cartulinas con catro ideas. Bueno, cartulinas, papeis. Pero precisamos a axuda de alguén, así que se alguén entre o público... Sí. No. A ver, unha man inocente, por favor. Mans arriba. A ver, a ver, a ver. Dixen inocente, eh? A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Mira, por exemplo, esta rapaza que está aquí. Sí, ti. Adiante, un forte aplauso para ela, por favor. Sube por aquí. Bueno, no, mellor, mellor. Quedas aí, vale? Mira, vou a acomodarme aquí. Ok, bueno, non que vou ter que andar movéndome. Vale, mira, hai catro folios, vale? Numerados do 1 ao 4. Escolle dous, así sinálaos. O 1 e o 3. Estás segura? Sí. <laughs> Podes cambiar, podes mudar de cuestión. Logo, se caes, arrepínteste. E pasa para acá. Vale. Agora, queres mudar ou o 1 e o 3? O 1 e o 3 é unha persoa de conviccións. Ok, pois imos a eliminar o 2 e o 4, que son os que non escolliches. Vale. Os imos a deixar por aquí e unha última vez. Sinala un, o que máis che guste. O 2 non, que está aquí, que xa os eliminamos. A ver, non vos riades que dá como medo sair aquí diante de todos. Tranquila. El 3. O 3, segura que queres o 3? Podes mudar. El 3. Queres o 3? Ningún outro. Non o 1, o 3. E por que o 3? Non te gusta máis o 1? Por algunha razón, non? Segura? Vale, pois ven, sube aquí e colle o folio número 3. Eliminamos o 1. Aplauso, aplauso para ela. Adiante, colle ti o 3, pero non o mires, eh? Non? Vale. Mira, eu vou ir abrindo un a un. Vale, aquí estaban catro ideas escollidas. Imos ver cales eliminaches. Vale. Podería empezar o espectáculo presentando a Socram. Bailando. Pero non. Podería presentar o espectáculo de Socram. Bailando espido con música sexy. Pero vai a ser que mellor que non. Ou poderías presentar a Socram. Que pon aí? Ah, repartindo cartos. Pero vai a ser mellor que non. Senón que mellor... <laughs> Eu tamén, pero só se eu facías ti. Entón, mellor vamos a presentar o grupo Socram mentres que se preparan. Ah, ya lo hago. Que pon aí? Ah, con fortísimo aplauso. Un fortísimo aplauso. Moitas grazas, por cierto, como te chamas? Encantado, Marieta. Moitísimas grazas. Bueno, creo que xa están ou non. Se non, pedímosvos disculpas por este pequeno erro, esta pequena interrupción, pero xa en breves Socram sairá e prométovos que vos gustará moitísimo. Moitas grazas. Que pasa, Ferrol? Imos cara ao máis aló. Imos facelo polo idioma. Que pasa, Ferrol? Dios que te crew represent. Imos cara ao máis aló. Imos a pasalo ben. Vamos a levantar esos cus. Esos cus deses asentos. Non podemos estarnos quietos. Imos cara ao máis aló. Que pasa, Ferrol? Como andamos aí? Que pasa? Sube, so paisas, dime paisas ou best. Sube, so paisas, paisas ou best. Dime si te ves, si te paisas ou best. Dime si te ves con nos moito máis aló. Sube, so paisas, dime paisas ou best. Sube, so paisas, ti paisas ou best. Dime si te ves, si te paisas ou best. Dime si te ves con nos moito máis aló. Odio a monotonía, quero ir máis aló. Toma rápido esas curvas do teu corpo, que eu se me dis que non o soporto. Todo parvo, hoxe todo tonto. Paisas, dime paisas ou best. Paisas ou best. Toma rápido esas curvas do teu corpo. Se se me dis, sube, so paisas, dime paisas ou best. Sube, so paisas, ti paisas ou best. Dime si te ves, si te paisas ou best. Dime si te ves con nos moito máis aló. Sube, so paisas, ti paisas ou best. Sube, so paisas, dime paisas ou best. Dime si te ves, si te paisas ou best. Dime si te ves con nos moito máis aló. Bos días, que pasa? Como andamos por aí abaixo? Podedes levantar ese cu e arrimarvos aquí, romper casillas ou o que queirades facer. Se pode. Ha! Se pode, se a xente resístese. E cando marchan as nubes todo Cristo mobilízase. Caen as rúas raiola como Walking Dead. Baixo de serotonina hai que comer vitamina D para non se deprimir e loitar contra o inverno que se achega como a John e de cae a chullos arrolla molla chupa. Cae a chullos arrolla molla chupa. Super máquina de novo malas novas teño uso para asasinas microxenes. Dios, que te paso rayos pasos en maio e aínda veña que o tallo me cago no carallo, hai que comer o caldo, oye, a chaqueta de lana como en inverno. Mira que a mí gústame pecho ben, pero non 9 meses seguidos non me fai ben. Setembro, outubro, novembro, decembro, o martes non é domingo, é que este sempre chovendo. Xaneiro, febreiro, marzo, abril, xa sabes como Dios está. Vai ser que se por son de pesca e a guapo deses de solato, que por seguro vai facer un frío de carallo cando ven ás 5 da tarde. Estás pesado con frío que se che meten nos osos. Así que canta comigo que chegue pronto o verán, que facer o fotosíntese pra non afougar. Humidade no cuerpo segura e nada secar, e pouca serotonina que hai que recuperar. Canta comigo que dure moito o verán, que facer a fotosíntese pra non se rayar. Esa ansiedade no cuerpo segura e nada sacar, e pouca serotonina que hai que descargar. Así que levántate cedo sempre que pesas o sol, tira pra rúa raiola como se foras patrón. No tallo, no banco, no palo, na bola máis alta. E recorda que en Galicia fotosíntese fai falta. Hai que poñerse ao sol como os lagartos, o control que a Garda Civil que che dá o alto. Vaga redundancia, moita fragancia, curras tocando fai bo, e jódenche a estancia. E a mí que me perdoen, pero o reuma non ten gorriña, bótase menos a terra, casiña, familia, colega, comida, xente. Perdón o baixón que che mete este clima sempre. Facede deporte, poñedevos ao sol, viaxa sempre que poidas, onde faga calor e fodede a miúdo, tamén axuda. Además de segregar serotonina, coidas a figura. O índice de suicidios en Galicia está polas nubes, a veces que Noruega a asistencia fina te sube. Verdades políticos xogar no mesmo clube, sin antidepresivos a moitos de vos non hai quen vos ature. Non hai quen vos ature. Non hai quen vos ature. Del sol, del sol. xente resíntese. Síntese, a xente resíntese. Fotosíntese, a xente resíntese. Fotosíntese, se fotosíntese. Miña terra galega, galega, sempre gris, miña terra galega, galega. O ceo, o ceo, o ceo sempre gris. Sempre gris. Bueno, casi sempre gris. Hoxe fai un día caralludo. Gracias. Bueno, temos que facer un pouco de ruido para o imperio gringo, para o imperio americano, que nos escoite Donald Trump. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá pidan máis Asterix, Obelix pra Gonzalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá pidan máis Asterix, Obelix pra Gonzalo. Somos tristes, pero teño o monopolio do poder. Eles os seus compinches meten un pesante, joder. Conspiran dentro do teu colchón como unha plaga, clavándose no teu subconsciente como unha daga. Teñen o control dos medios, dos mercados, dos gobernos, dos tratados, dos convenios, dos juzgados, dos conventos, dos teatros, das iglesias, das relixións, as empresas entre estados, das cerveixas que te tomas. Como os amos do conde Ruiz Man, eso é cho que hai. E os demais agachan a orelliña por se acaso. Ai, ai. Hostias, hostias pa todo Cristo por levar a contraria, por ir en contra das súas maléficas artimañas. E a represalia poden ser de moitos tipos, pero bueno, normalmente jódete con dinerito. Poder, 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 esa é a cuestión. A calquera país sen ter que dar explicacións a nadie. Todo o mundo chitón, chitón. Non vaya a ser que se poña o tío San Cabrón. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá pipiran Asterix, Obelix pra Gonzalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá pipiran Asterix, Obelix pra Gonzalo. Están tan tolos que se autoproclaman donos de América. Parecen que teñan complexo de benemérita. Tanto coñazo sempre ca banderita. Seguro que o goberno subvenciona Hollywood para que inclúan nas películas. E non a coste a venta do entusiasmo patriota. Non se pode ser tan idiota. Alteran o clima co seu proxecto Ja, aplicando os estudios que lle roubaron a testa. Tocan a ser eu, saben ben que fan. Logo veñen as catástrofes que arrasan co planeta. Teñen o control do clima, das industrias farmacéuticas, as armas de destrucción masiva. E teñen A obsolescencia programada, teñen a máis que chanada dende as primeiras bombillas ata o coche de alta gama. E Obama? Nin pincha nin corta, máis ben que mascota, outra marioneta rota como Reagan nesta historia. Yes, we can. Yeah. Yes, we can. Nunca quere que dé por culo pringará como Assange. Yes, we can. Podemos. Yes, we can. A que ven quen ten huevos pa enfrentarse ao seu imperio. Un pouco de barullo para imperio gringo, un pouco de barullo para Donald Trump. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix, Obelix pra Gonzalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix, Obelix pra Gonzalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix, Obelix pra Gonzalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix, Obelix pra Gonzalo. Bueno, amigos, amigos millennials, xente nova, se non sabedes quen é Carrero Blanco, xa estades buscando en Wikipedia, porque despois vou a contar un chiste, vale? Hai que botarse unhas risas, esto se chama a seguinte canción, Risas pras choras, a pesar de que a realidade é cruel e o mundo está podrido. Hai que botarse unhas risas, vamos con pouco de reggae, amigos. ¡Jo! ¡Jo! Faime coña este mundo, faime coña este puto mundo, faime coña este mundo. Oh, oh. Faime coña este mundo, ríome por non chorar e non me fai nin puta gracia, pois se veña que non vai cambiar máis, ríome parto o cu porque se non vai ser peor. Procuro que non me afecte pra tirar sempre a mellor. Faime coña este mundo, ríome por non chorar e non me fai nin puta gracia, pois se veña que non vai cambiar máis, ríome parto o cu porque se non vai ser peor. Procuro que non me afecte pra tirar sempre a mellor. Canto tempo perdido, cantos intres repetidos, canto tempo malgastado, empregado en estar en paro, o meu paro falla, xa non estou en activo, son un tipo psicoactivo, adicto a ser adictivo. Se me quedo sen estímulo, acumulo un cúmulo de círculos de sensacións que me producen depresión. Non o podo soportar, teño que entrar en acción. Estou vivo e por tanto me levanto a ilusión. Levántome de mala hostia, pero almorzo de bo humor e penso soledad ma vida. Fai que brotar flor prohibida, sinto que isto ten sentido e atópome positivo. Teño forza para facer todo aquelo que me propoña. Teño forza e a vergoña. Ríome por non chorar e non me fai ningunha gracia. Esta peña que non vai cambiar máis, ríome parto cu porque este non vai ser peor. Juro que non me apetece tirar ximnasio. Fai de coña este mundo, ríome por non chorar e non me fai ningunha gracia. Esta peña que non vai cambiar máis, ríome parto cu porque ese non vai ser peor. Procuro que non me afecte pa tirar sempre a mellor. Sí, sempre a mellor. Sempre a mellor, ríome como un payaso deste mundo sombrío. Procuro seguir sendo crío, non afuciñar por fracaso. Son un payaso para non ser un suicida. Poño o uniforme do revés, os gallumbos por fora. Non bailan que non vaya modo que sempre vai manchado de tinta. Vou me lento a escondidas collendo erva na túa finca. Esquivo mensaxes que non chegarán a comprender. Unha alma perdida condenada para sempre a perder. E non espero nada a cambio de vos, todo isto faise por placer. E se ten que trascender, se ten que vender, que venda. Eu só quero botar fóra merda porque gardala pra min me enferma. Me enferma. E como non vas a enfermar con tanta enfermidade que hai ao teu redor, amigo? Hai que tomalo con bo humor. Faime coña este mundo, ríome por non chorar e non me fai ningunha gracia. Se veña que non vai cambiar máis, ríome parto mo cu porque se non vai ser peor. Procuro que non me afecte pa tirar sempre a mellor. Faime coña este mundo, ríome por non chorar e non me fai ningunha gracia. Se veña que non vai cambiar máis, ríome parto mo cu porque se non vai ser peor. Procuro que non me afecte pa tirar sempre a mellor. Sempre a mellor, sempre a mellor, sempre a mellor, sempre a mellor. Gracias, amigos. Gracias. Bueno. Velos, velos, María, aí os van, aí os van. Cantas veces eu pedí no concello a cada farola e non hubo maneira. Aínda hoxe non foi hora, aínda hoxe pola pista pasa medo a miña nora. Aínda hoxe chego cas botas cheas de lama á porta. E non me importa o que poidan dicir eles, que vayan a apañarse a papote que sinen os papeles, que non me veñan co conto outra vez nas eleccións. Nunca máis, esos cabróns entrarán na miña casa na busca de votacións. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Asfáltame a eira a cambio do meu voto. Cómprame con axudas que xa me pertencían. Fai un trato comigo, finxe que eres o meu amigo. Prométeme esa subvención que nunca verá o meu ombligo. Dame a man e dame unha aperta forte. Que che vaia ben, só cragan que teñas sorte. Xa nos veremos dentro de 2 anos nas municipais ou nas nacionais. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Exclusión do inserso en campaña electoral. Sacas os vellos da casa e lévalos a votar. Che, che. Para o carro, frena un pouco, que a túa política cheira moito. Apestas a cacique, jódeche que che replique. Pois ti espera que me pique, aplique o esto que da miña psique. Son, emborrona teu enfoque. Ti enfócame co foco mentres me quito un moco e o pego na foto co teu retrato. Sentado todo pancho no sillón do teu despacho. Macho, vaya que te coidas. Menudas cadeiras, menudas madeiras, menudas excusas e petroleiras. Chuparás, chuparás e chuparás do teto ata que che rompa o peto. Pero recorda que a avaricia rompe o saco. E tamén podes quedarte seco en Alcalá Meco ou en Teixeiro. Ti, mestre das finanzas, xa me gustaría verche pagando fianzas e que saís máis tarde nas noticias. Sí, xa estou vendo, sí. Respetable alcalde do pobo, principal implicado no delito de roubo e soborno. Erache mellor que fixeras unha peli porno, que tiveras un desliz ca túa becaria no servicio do Gerardo, incluso que saliras por televisión liando e fumándote un bo petardo. Sí. Un petardazo guapo aí na televisión, alcalde. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Política de asfalto, suffragio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto,. Sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Vamos todos en bus a votar. No bus do PP pagado con carto público. Gracias, amigos. Bueno, chega un momento serio do concerto. Este seguinte tema chámase Árbores Caídas e vai dedicado para os nosos amigos que se quitaron a vida e para todos aqueles que non coñecemos. Vai por eles. Estiveches podando a árbore da túa memoria, amputándolle as polas que che fan dano na pataca, e sin pena nin gloria, nin retranca que valla, a merda sae pra fora polo seu peso flota, non se estanca, como a gasofa nesa charca, aparta os malos pensamentos que te enferman e capta as novas sensacións que te alimentan por dentro e por fora, por fora, por dentro, non deixes que apodreza a túa flora ao cheirar o alento esterco, caga, bota os xuramentos que che fagan falla, dille a quen te foda o porqué do que te raya, ensaya ben as túas palabras, pensa que aínda que che saian mal, servirache pa que aprendas, agarra, engancha o presente como unha criatura ao peito cando lle está a dar o leite, enfoca, abre ben os ollos pra ver o que che rodea, non deixes que os medos che ceguen na odisea, pelea, pon cara de rufo cando haxa que poñela, sorríe a quen te quere cun buzón de orella a orella, aguanta, non te desesperes na tua empresa, que a constancia sempre trae a recompensa. Cansa. Falta algún regalo cando esteas de baixón, a depresión sempre aparece cando cambia de estación, é a boa decisión, tómase sen presión, si que tranqui campeón, non precipitación, Non precipitación. Non precipitación, Non precipitación. Agarda que saia o sol. Onde van, onde están, onde viven as ánimas perdidas que mañán se suiciden? Algunhas se persiguen como penas de amores. A cor ten que darse en corpo nos sentidores. Onde van, onde están, onde moran as ánimas perdidas dos que non se enamoran? Algunhas se desbordan polas caras amadas en forma de mares de mágoas salgadas. Acción si, tira pa diante, non te frenes. Se non sabes que facer nin que decir, pois se menenes. Jato Pus, Iron Maiden, Hare Krishna, Semenajate que igual que non che entendan e que digan que se é todo raro que teñas que ser, porque total a maior parte da xente non te vai entender, así que sé ti mesmo, polo menos tenta selo. Nunca pretendas ser como queren que sexas. Meu neno. Te dirás tú mesmo e perderás o norte. O que pensen os demais que non che importe. Sé forte. Arriba, nunca choveu que non escampara. A vida é unha merda ás veces, pero non pa que te vayas. Te valga a redundancia, non che valga. É demasiado curta pra curtala. É demasiado curta pra curtala. É demasiado curta pra curtala. Onde van, onde están, onde viven as ánimas perdidas que mañán se suiciden? Algunhas se persiguen como penas de amores. A dor ten que darse en corpo nos sentidores. Onde van, onde están, onde moran as ánimas perdidas dos que non se enamoran? Algunhas se desbordan polas caras amadas en forma de mares de mágoas salgadas. E acabouse o vran, aí o vai, non vacila. Ao final do espellismo seu oasis na duna. Acabouse o pracer de vivir a loucura e pasar a aturar a rutina que perdurará. Sen dúbida que el tiña saída, pero tiña que atopala. Non valse a chivas, a furia da maxia ensucia coa ansia, se enfrasca frustrando a balanza. As grandes alegrías son cativas, as desgrazas eternas e non valse as esquivas. Digas o que digas, merda! Digas o que digas, adeus é das verbas máis ditas. E queremos ata logo, pero estaban escritas no libro de visitas, deixarache o seu que irase, esvaéndose cara a outra fase. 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 Onde van, onde están, onde viven as ánimas perdidas que mañán se suiciden? Algunhas se persiguen como penas de amores. A dor de quedarse en corpo non sentir dores. Onde van, onde están, onde moran as ánimas perdidas. Se namora. Algunhas se desbordan polas caras amadas en forma de mares de mágoas salgadas. Onde van? Onde van? Onde están? Onde van? Onde van? Onde están? Onde están? Onde van? Onde van? Onde están? Onde están? Onde están? Onde están? Gracias. Bueno, a seguinte canción fala de algo que vos toca agora a vos, chavalada, porque veñen as vacacións, non? Veñen as holidays, ai Holy Week, uf, que medo en Ferrol, Semana Santa. Uf, que medo, Dios mío. Mirastes o da Wikipedia? Mirastes? Sí? Conto chiste ou deixámoslo pa despois? Agora? Bueno, deixar pa despois, non vos vexo moitas ganas. Vamos a deixar pa despois. Sí, va. Bueno, xa que estades de vacacións, vai un tema que se chama Vacas. Porque vos vades de vacas, non? Entón vai para vos. Vamos aí, Mou. Cantas vacas tes? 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 Cantos pares de zapatos? Cantos tempos de farrapos que puxeches a unha vez? Cantas vacas tes? Cantas granxas virtuais? Cantos amigos no Facebook che axudan cando caes? Cantas vacas tes? Cantos cartos tes no armario? Cantas pollas chupaches pa ser pseudo funcionario? Cantas vacas tes? Cantos traxes tes no armario? Cantas pollas chupaches pa ser pseudo funcionario? Canto queres desta viaxe sen retorno? Eu quero chegar a vello sen perder os meus recordos. Teño fe en que o que fago ten sentido, inda que me trabuque mil veces as veces que dei fodido. Teño tino, que teño tino, pero non podo pecharlle as portas. O meu destino sería un autotimo, como a sociedade na que vivimos, na que os bancos inventan os cartos. Cantas vacas tes, cantos tipos de aparatos, cantos tempos de cacharros que usaches unha vez? Cantas vacas tes, cantos chulos te papaches, cantos rollos dunha noite que despois aborreciches. Cantas vacas tes, cantas camas ten o barco, canta. Son as 10. Cantas vacas tes? Cantas horas de traballo? Canto tempo currando, desexando que pase horario? Cantas vacas tes? Ti que entendes por precario? Valoras no que traballas ou só importa o salario? Cantas vacas tes? Cantos días libres o ano? Eres teibe co que fas ou falo pra poder selo? Canto queres? Canto queres? Canto queres? Pensade ben o que queredes ser de maiores, porque a mitad da vida pasámola currando. Entón mellor será que curredes en algo que vos mole, porque senón vades a ser infelices toda a puta vida. Eso é así de simple. Non quero ser aquí un chapas, pero é a realidade é do que fala esa canción. Bueno, non vos presentei a quen vén comigo, son Socram, a guitarra está Santino, na mesa está Mou, e aos coros está Ría de Alto Asalto, un grupazo de rap en galego que tedes que escoitar. E aproveitando que temos aquí a Ría con nós, se vai a facer un tema del en solitario e eu vou apoiar aí. Dalle. A busca de aire eterna. Estamos buscando aire constantemente, a sociedade podre. Eu abro o paraugas porque son tempos duros para a colleita. O capitalismo nas aulas fai desfeita. Se a nai terra ofrece o froito de balde, porque privatizan a semente, fan a xente vulnerable. Ti vas de real, pero disto que carallo sabes? O mundo expándese máis aló da tele por cable. Podemos falar do antigo, soando actuales. Somos Dirxius, arvenses no teu campo de pádel. Aquí non hai misterio como en Twin Peaks. O mestre Fukuoka repara o que fode a Dan Smith. Cambio de chip, ecoloxistas no Parlamento en Madrid. Nunca farán o que podes facer ti. Non sei como con tanto fume podedes dormir. Colapso na UVI, todo deserto como Nairobi. É máis certo que esa peli con final apocalíptico. As activas de toque cítrico. Aire, aire, necesitamos aire. Andamos en busca del, pero non atopan aire. Abran cabeza, pensa fora ou tamén eres culpable de non tentar parar por ti mesmo esta barbarie. Aire, necesitamos aire. Andamos en busca del, pero non atopan aire. Abran cabeza, pensa fora ou tamén eres culpable de non tentar parar por ti mesmo esta barbarie. Vivo no campo, aquí non hai Zara ni Burger King. Pode que veñan a por min como en Francia Sarkozy. Por que pensades que mataron a Kennedy? Defenden o cumio da pirámide, ti defendes a Sa Celebrity. Así segue o baile, o paripé, busco aire, ti Chanel. Normal que non estés nesta onda kamikaze que nace en verde. Hoxe arde o verde, sementando polas tardes, Escuchando a Kelme. O mar se deprime de risco e putos índices bursátiles. Contempla a fotosíntese dos dátiles, os píxeles dos vosos teléfonos táctiles. Son incapaces de reproducir tanta barbarie. Tanta barbarie. Somos capaces de producir tanta barbarie e volver a facer tanta barbarie. Somos capaces de producir tanta barbarie, tanta barbarie. Again, aire, aire, necesitamos aire. Andan en busca del, pero non atopan aire. Abran cabeza, pensa fora ou tamén eres culpable por non tentar cambiar por ti mesmo esta barbarie. Aire, necesitamos aire. Andan en busca del, pero non atopan aire. Abran cabeza, bona, bona, ou tamén eres culpable por non tentar parar de humana esta buscando respostas como troitas no río Ulla. Xa cho di a natura, deixa que a vida flúa. Pero a elite ignorante cobra no tabique o parte transmite que caciques plantaron moitas árbores. Conciencia de mármore, todo po bolsillo como mandan os cánones. Ilusión chamadas euros e dólares. Bodas en paz como este circo morto co pico dunha raia. Non entendistes nada do que dixeron os mayas. Sayonara baby, planeta ceiba de borralla. Verdadeira batalla, non haberás na túa pantalla cejaros como a cobayas con homes de palla. Que é o que falla? Que é o que falla? O silencio mellor rabia, tirado na area pálida dunha praia. Unha mulleres ensaia, quen quere ensaiar se unha curuxa laia chama máis co traxe dunha noiva que poida que aguante a choiva. Aire, aire, necesitamos aire. Andan en busca del, pero non atopan aire. Mira pra fora, pra cabeza ou tamén eres culpable por non tentar cambiar por ti mesmo esta barbarie. Aire, necesitamos aire. Andan en busca del, pero non atopan aire. É a forza que xa frime a gorxa, a gorxa que pata ou a ganas por non ter aire. Ría Alto Asalto, Asalto. Gracias, Peñita, gracias. Eu son un gran traballador. No que me mola, claro. E cando me digo, levo toda a vida estampado e me asco. E ahora querédesme tirar. Non creo que poida. Son un gran traballador, con falta duda. Son. Eu son un gran traballador da métrica. Querédesme pillar, pero non tedes técnica. É unha cuestión de amor por esta música. Facer soar as notas das palabras e a mecánica. É unha cuestión de amor case obsesiva. Non che sae da cabeza esa letra como esa piba. Non che sae da cabeza esa letra como esa piba. E non che sae da cabeza. Ah, e para quen non probou nunca, recoméndollo. Botar fora de dentro sempre te fai sentir mellor. Pra min unha cuestión de necesidade, o mellor xeito que teño de expresarme con claridade, conxugando poesía e filosofía, a percutiva do rap que a melodía. Facer soar as palabras, facelas túas, que soen agresivas ou doces como as facturas dun melón pequeno dormindo no berce de tranqui sexys, como a túa pina preferida baixando nos panties, como a xente que papa seguido na terra real e xites que precisa botalo para fora sen cortes. Escritura, música, ai, amor e odio, traballo duro, constante, compón este repertorio. Son as 5 da mañán e sigo neste folio. Mañán ás 8 empezo como a diario. Ás veces me cago na puta madre do insomnio, pero aínda así a min me encanta este chollo. Oh, me encanta este chollo. Oh, me encanta este chollo. Toda a vida estampado e me asco. E ahora querédesme pillar. Non creo que poida. Querédesme pillar, non creo que poidades. Da que xuro por Deus, pola meu que intentedes. Na miña escola de rap estudiei Das EFX, pois ni que esta limbolina trae Talent Quest. O vello sucio bastardo dos Wu-Tang Clan, Jack D, Carlos One, Zack de la Rocha, moitos máis que fan. Métricas guapas con contido e flow de luxo. Hai que recoñecerlle o mérito e o seu influxo. En anos posteriores, en grupos póstumos, tiñamos sentadas as bases gracias a estes monstruos. Pra min no rap os 90 foron a época na que se tomou o peito cando estilo técnica, sin quitarlle mérito todo o que veu despois. Mais que en renegue dos clásicos sei que somos dois. Ni puta idea, ni puta idea, os mil grupos que aparten, mas todos provimos da vella. Así que non nos vayamos tanto de guais, porque ao fin ao cabo ningún somos tan orixinais. No, no, non somos tan orixinais. No, no, non sodes tan orixinais. No, no, non somos tan, tan, non sodes tan, tan, non somos tan orixinais. Ir tomar por culo. Bueno, bueno, bueno. Esto iba Carrero Blanco por Madrid, chamou un taxi, montouse no taxi, díxolle, lévame á calle X. Estaban chegando á calle e dille o taxista, jefe, a que altura le dejo? Ala, veña, levádeme preso. Vamos a bailar con Juanca, ti vente a bailar con Juanca. Vamos a bailar con Juanca, vamos a bailar con... Ven que traballo rei, e a súa tía Rita. Dime que traballo rei, máis que moderno na vida. Ven que traballo rei, e a súa tía Rita. Dime que traballo rei, máis que moderno na vida. Ven que traballo rei, e a súa tía Rita. Dime que traballo rei, máis que moderno na guita. Ven que traballo rei, e a súa tía Rita. Dime que traballo rei, máis que moderno na guita. Cos cartos da facenda están facendo festas, viaxes, bodas, banquetes, palacios e traxes, vacacións de verán en Mallorca, yates, vacacións polo inverno esquiadas gratis. Que ben se vive en España tendo un salario máximo, non mínimo, non se equivoque. Que a vida cústanos a todos cara como para a cara dura dos que dis que son máis nobles que nós, que viven mellor que a Dios, que están forraos de millóns, aínda por riba teñen títulos nobiliarios que lles otorgan privilexios por encima do resto de desgraciados. Por favor, esto es fácil. Democracia, monarquía, dos conceptos contrarios que conviven en armonía, non o. Cando lle arde o pelo. Non me replique, señora, xa sei que moito lle mola ver a parafernalia que se monta familiar real a costa nosa. Impostos para qué? Para invertir en postos de traballo ou en postos de tocarse o carallo. Porque aquí quen máis e quen menos ten que doblar o lombo. Doblar o lombo. Eu que estou xogando este xogo paréceme que hai tongo, que non é xusto, coño, é moi inxusto que alguén teña un salario diario que alimenta todo un barrio cando o barrio precisamente sustenta o beneficiario. O mismiño, así que vamos a bailar todos como cuando veña. En que traballa o rei e a súa tía Rita, dime en que traballa o rei, mas en joder non la guita. En que traballa o rei e a súa tía Rita, dime en que traballa o rei, mas en joder non la guita. En que traballa o rei e a súa tía Rita, dime en que traballa o rei, mas en joder non la guita. En que traballa o rei e a súa tía Rita, dime en que traballa o rei, mas en joder non la guita. Que traballo o rei, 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 que traballe, que traballe, que traballe o rei. Perdón un momento. Bueno, seguimos, perdoade. Son músico pa hablar ao micro, pa mente logra. Non fai equívoca derrota e doblar os eucaliptos que mágoa. Non poderás cobrar dentro de 20 anos a túa comisión por matar o monte por dentro. Estamos na miña eira, gatos son soldados anarquistas. Ser unha serpe aquí non é moi optimista. A onde ir de festa? Se estou sen pasta como a festa na subasta de orquestas que vos gusta. Ningún Ford Mustang, ningún featuring con Buta. Cando pensa confórmase co que non lle guspa. E din que se asustan máis que outro puesto de queta. Zafarnos delas non se vai facer botando da coleta. Apunto na libreta de sair o sol a meta. Sobre todo no bucle, cos colegas fumetas. A mí é o que sigue tocando te conectas. E o PP segue dicindo que foi ETA. Ósmose, sí, sí, de a ósmose. Eu estou dentro da ósmose, sí, todo nace da ósmose. Pecho os ollos e sumérxete, sí, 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 sente a ósmose. Eu estou dentro da ósmose, sí, todo nace da ósmose. Pecho os ollos e sumérxete. Non me importa a chuvia no parque, son secretas contra el tráfico, estudia farmacia. Pon receta. Nunca fun de profetas nin de bons samaritanos. Noites que fumaba o meu domingo de Ramos. Fumata blanca, estilo Vaticano. As neuronas xogando un backgammon, perde cano. É importante dar no clavo cun bo martillo porque hai moita fantasma por este pasillo. E noites baixo estrelas, o meu alivio gato persa directo desde o centro de Sirio. Animal anfibio, sen tarxeta de débito, ver a cultura un hospital con miles de médicos. Resposta da natura contra o Bayern. Armonía como a Mozart nas mans. Me gusta o Mahler. A vaca polo que vale, atende cando te chame. Unha cidade buscaba no lixo E tiña fame. Ósmose, sí, sinte a ósmose. Eu estou dentro da ósmose, sí, todo nace da ósmose. Pecha os ollos e sumérxete. Sí, sí, sinte a ósmose. Eu estou dentro da ósmose, sí, todo nace da ósmose. Pecha os ollos e sumérxete. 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 Bueno, amigos, podedes levantar. Ese cu e arrimarvos, hai un foso por aquí para bailar, se a quen lle apetezca, apetezca. Non se acaba, non se acaba, non hai tempo, non hai tempo. Vamos. Apura, apura, apura. Apura, apura. Apura, apura. Apura, apura, apura. Escribo porque necesito expresarme, transmitir o que vai por dentro, compartir este sentimento. Certos conceptos precisan converterse en canción. Interactúan mellor porque van directas ao corazón. Polas ondas hercianas expanden o rap de autor como no cine de Jarmusch. Os silencios tamén son importantes porque, sí, son outro actor de a non acción, acción. Este é o meu legado. Cando me piden para outro barrio e quedar aquí grabado para que poidas escoitarme na radio cando che pete e queiras lembrarte de min. A miña espada de guerreiro celta vémonos nós. Deixa a porta aberta para que poida entrar o meu espírito. Súbome al da túa cadea que me sintan tamén os veciños. Non son nadie, pero teño cousas que decir e quero gravalas antes de palmala porque as escribí pa ti, oínte. Ti que me prestas atención, quero dicirche unha cousa de corazón. Esta non é unha canción, é un anaco de min. Gracias polo cariño que me devolves. Non tes sentido sin ti, ti, non tes sentido sin vos. Dale aí, aí, aí. Cando nos coman os vermes, non poidamos vernos. A música será que nos convirta en eternos. Nos infernos. Na noite máis longa da vida, quero que sone este tema no meu enterro. A toda hostia. Cando nos coman os vermes, non poidamos vernos. A música será que nos convirta en eternos. Cando este nos infernos. Na noite máis longa da vida, quero que sone este tema no meu enterro. A toda hostia. A toda hostia. A toda hostia. A toda hostia. Todo vai ben, como dicían os celtas. Vai fallar retranca setas no medio da terra. Ya che puse ruxo, un bulo, en bulo, en fuxe, que che puxe a cara a superficie. Sexa como sexa, salto ese bache, esquivo esa bosta. Fíxome nas moscas que están a papar nelas. Son fermosas, teñen a súa función nesta fosa común. A vida é unha morte lenta. Aí vamos, veo. Aguanti toda, los to the river. Fluindo neste río parece que se persiguen. O estrés, as cartas, as débedas veñen a por ti en forma de canas e arrugas. Cantas ilusións perdeches batendo nas pedras. Cantas decepcións gañaches regalando risas. Que máis dá? Sigues pa diante fluindo como neste ritmo, tentando asimilar o vivido. Coller o bo e tirar o malo. Como se fora complicado. Quérete a quen te quere, pasar dos que te joden, claro. E a lei da selva continuamente pelexando na xungla de asfalto para poder chegar alto. E poucos dan bastarme e rematarlo a moito máis baixo. A 2 metros baixo terra, comido polos vermes. A min non me enterredes, queimádeme que os meus LPs facen de festa rachada. Lembrádevos de min, das cousas boas que fixen e perdoad as que jodín, que jodín. Perdoades que jodín, jodín, jodín. Cando nos coman os vermes, non poidamos vernos. A música será o que nos convirta en eternos. Cando estemos infernos. Na noite máis longa da vida, quero que sone este tema no meu enterro. Cando nos coman os vermes, non poidamos vernos. A música será o que nos convirta en eternos. Cando estemos infernos. Na noite máis longa da vida, quero que sone este tema no meu enterro. Toda hostia, hostia, hostia. Bueno. Vamos aí. Vamos a ver, chavalada. Seguinte canción é unha clase maestra sobre drogas. Tede moito cuidado con elas porque non son inocuas. Todo ten a súa consecuencia. Se te pode ir a puta cabeza. Entón, con responsabilidad, o tabaco e o alcohol, as legales tamén, vale? Aquí el profe Soque. Cerebros pegadientos de licor, mandíbulas fornidas musculosas, de tanto tiro al blanco. Pupilas dilatadas como un sol, pupilas de alfileres que se moven, cara de turro vento. Beizos ben sorrintes desta ser, músculos inertes en parálise, polo efecto da queda. Caras que lle van quedando tins, tins, rostros que marchitan como as flores. Pequenas macetas. Pequenas macetas, pesetas, pequenas, pequenas. Tripis que suben ás cabezas tempo despois de ilustre cota de alcohol, tabiques torcidos, narices con estrabismo, e PDMA moitos dos pasos do carismo. Se as paredes falaran, terían esquizofrenia. Cantas comeduras de orella, pobriñas, madre mía, moitos bardallanos, pouco que sufrir, moito que pensar para non sufrir. Xente falando soa nos bares, na casa, na rúa, drogas legais, brandas duras, moitas amarguras, drogas temporal, bueno, só pra divertirte. Eso está claro. Evadirse da realidade en ocasións necesario pa vistonar a cuarta dimensión. E avanzalo. Mais isto xa pasa de castaño oscuro, non imos arrasar nada, imos darnos contra o muro. Oscuridade no teu garito de moda, apodrecendo por dentro e por fora. Oscuridade todas as ánimas podres, gastando a pasta como a quen non é pobre. Oscuridade no teu antro de sempre, dona por dentro inda que os vexa rirse. Oscuridade aunque lles ceguen as luces, ao borde do abismo caendo de bruces. Cerebros pequeñezos de licor, mandíbulas dormidas musculosas, de tanto tiro al blanco, pupilas dilatadas como un sol, pupilas de alfileres que se moven, Cara onde cunde o vento, peitos pensorrintes desta xe, músculos inertes en parálise polo efecto da queta, caras que se van quedando tics, tics, rostros que marchitan como as flores en pequenas macetas, en pequenas macetas, en pequenas Santino Bapurro. Rock and roll. Rock and roll. Tripis que se suben ás cabezas tempo despois. Deliriums tremens en gota de alcohol. Tabiques torcidos, narices con estrabismo. PMDMA, moitos dos vasos do garito. Escuridade, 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 escuridade. Gracias, chavales. Ai, muchachada, muchachada. Bueno, estamos empezando a liala. Me alegro que vos veñades pa aquí. Ahora vamos a darle un pouco de hardcore, un pouco máis de cañita pa despedirnos. Quedan dúas cancións, hai que mover ese cu. Esos que están sentados aí, hai sitio aquí no pasillo. Esos profesores, xente máis viejuna, poden levantar o cu tamén, porque nos vamos. Bueno, así que espera, no. Vamos a pasalo ben. Hai que darlle tralla ahora aí. Benvido a Mordor, antes de entrar, ponte a máscara, perigo, zona canceríxena. Benvido a Mordor, antes de entrar, tápate ben os oídos, ves terra se contamina. Benvido a Mordor, antes de entrar, ponte a máscara, perigo, zona canceríxena. Benvido a Mordor, antes de entrar, tápate ben os oídos, ves terra contamina os teus sentidos. Teño flemas atrancadas na gorxa dende fai tempo. Verdes esputos noxentos como estupas Fedorentos que cheiran que tiran pa atrás. Roen algos materiais como augas ras. Péganse como os piores, como orellas nos teus oídos. Como Frodo Bolsón e o seu perico, polo vicio vendeu anillo. Lembreite da Mordor dar unha volta queda preto en Cerceda. Pregúntalle aos de César nas encrobas Que o que queda? Un burato como o ollo do cu de Sauron. Non me son cando sopla de abaixo cheira Carbón. Tira pido de carbón, o cabrón do corazón da Terra Media chea de merda. A avoa do Rubén faille puto repolo non lle medra. O que medra son os casos de cáncer. Non enxendra. A praga do medo na poboación e temblan empresarios, políticos, eso non interesa. Pensa. Por iso non investigan as causas, nin das razóns as peticións e as queixas da veciñanza. Mellor vivir na ignorancia. Para que facer un estudio e investigar un foco de infección? Imagínate que verdade menuda conmoción. Titán. Benvido a Mordor. Benvida a Mordor. Benvidos a Mordor. Benvido a Mordor, antes de entrar, ponte a máscara, perigo, zona canceríxena. Benvido a Mordor, antes de entrar, tápate ben os oídos, este rap che contamina. Benvido a Mordor, antes de entrar, ponte a máscara, perigo, zona canceríxena. Benvido a Mordor, antes de entrar, tápate ben os oídos, este rap contamina os teus sentidos. Son un mutante cal, mente demente paranormal. Os meus dedos rematan en tanques pa bombardear. Teño un filtro no nariz que me protexe dos gases. Nin valla nin muro que me impida que pase. Un sistema de propulsión incorporado no traxe. Cando quero voume de viaxe. Son como unha sombra sen corpo na noite de corvos. Que carallo fora pola rúa a estas horas aquel xorbo. O meu arte vai plasmarse e esfumarse pola rúa tal como veu, tal como súa, tal como creu, baixo esta lúa meu. En forma de arte expreso o que penso e non me compensa económicamente, pero me compensa. Te garanto ceo que me criou a berrar. Contamino máis que Sogama, dicindo pequenas verdades, unha emisora humana denunciando realidades na que non me corto, que non me corto. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Como é? Benvidos a Mordor. Benvido a Mordor, antes de entrar, ponte a máscara, perigo, zona canceríxena. Benvido a Mordor, antes de entrar, tápate ben os oídos, este rap che contamina. Benvido a Mordor, antes de entrar, ponte a máscara, perigo, zona canceríxena. Benvido a Mordor, antes de entrar, tápate ben os oídos, este rap contamina os teus sentidos. Bueno, amigos, sitio. Vamos a facer un pequeno pouco aquí. Vamos a pegarnos con cariño. Vente, vente, ven, benvido a Mordor, xa verás que ven pola canceríxena. Vente, vente, ven, benvido a Mordor, xa verás que ven. Este rap se contamina. Vente, vente, ven, benvido a Mordor, xa verás que ven pola canceríxena. Vente, vente, ven, benvido a Mordor, xa verás que ven. Este rap se contamina. Clases de pogo avanzadas, amigos. Estades moi verdes, eh? Estades moi verdes. Esto consiste en empuxarse, sin dar codazos, sin apuntar a cara. Pero consiste en eso. Para a próxima xa o sabedes, vale? Seguís medio preparados para os festis que veñan a continuación. Bueno, ahora sí que sí. Esta é a última canción, vale? Como estades pasando por aí? Aquí estáse mellor que aí sentado, sí ou non? Estáse mellor aquí. Sentados. Estás aí máis liberado que aí sentado, sí ou non? Xa 8 horas na A ver, peña, levantad ese cu. Que parecedes pa abuelos, carallo. Bueno, é necesario levantalo, porque ven ahora, eh? Con esta nos vamos, eh? Entón, aquí hai algún que lle guste o rap, habrá xente que lle guste, moi ben, que lle guste o trap, que lle guste o reggae, que lle guste o punk, o rock, o pop, eu que sei. É pa que bailedes todos. Vale, esto chámase Mutant Roll, Mutantes Roll. E nos vai acompañar o mestre Mou, tamén MC de Dios City Crew, Master. a botarse o rap comigo aquí. Un aplauso aí. Rock and roll. Hey, hey, estamos todos a mudar. Oh, hey, queres sempre estar igual. Hey, oh, imos todos a bailar. Punky rock, skinny, heavy, os que non lles mola o rap. Hey, hey, estamos todos a bailar. Oh, hey, queres sempre estar igual. Hey, oh, imos todos a bailar. Punky rock, skinny, heavy, os que non lles mola o rap. No 91 non xa pillou impune, nin Spotify nin group chat, tampouco YouTube. Pedidos a descontas por cintas de man en man, man, tipo disco play o teu primo de Lausanne. Eu era como a ti, non soportaba o rollo heavy. O rocking a movida, tin os fijos cos seus levis. Os rockeros máis putos tentábanos vacilar. Os talibáns deste puto soñaban con nos pegar. Naquel tempo escoitaba solo rap, Co son da Bomb Squad sampleando James Brown. Sin embargo, ni sequera coñecía a Robert Plant. Como a ti Run DMC, todos éramos gañás. Hey, hey, estamos todos a mudar. Oh, que queres sempre estar. Estúpido. Como es que sigues anclado nos 80, meu amigo? Puristas, imos gastar esta pista. Volvimos electro rocker todos pro the sound system. One for the party, two for the show. Pa que te encare que escoita primeiro non o show. Hey, ho, ho, mo, let's go, yo. Abro a cabeza, riqueza, cultura, experiencia que ofrece calquera outro show. Ponme de pie sigo cada canción porque podo facelo, pois teño ocasión. Un sentimento, outra dimensión, subo o volumen que quita baixou. Bebo sol, bebo blues, pra afogar as penas. Dallo fon, dallo groove, para destrozar as pernas. Botalle un berro porque está podrida a sociedade, deixando claro que a música é liberdade. Hey, hey, estamos todos a mudar. Oh, que queres sempre estar igual. Hey, oh, imos todos a bailar. Punky rockers, hippies, heavies, os que non lles mola o rap. Ti, que non te queres inmutar, fas ben, queda na parte de atrás. Hey, ti, vai no sitio pa bailar. Rata, rocky, funky, siniestro, renegado do rap. Para un pouco para que comprendas o todo que che queremos falar. Son un humano mutante constante condena a morte evolucionar. Libérame. O meu rap é o roll. E a ti coche. Electro rap é o roll. Na praza do pobo echando de piña, golpe de pol. Bailando pa picas vellas flipan. Son o mellor mutante, como a resines en acción. Terrorista do baile para que fagas o mongol. Non crees en Darwin? Eres un psicólogo. Terapia de baile. Eres un psicólogo. Move o cu, o pescozo. Vai guitar, eses cornos. Vai o baile do pañuelo. Chiqui, chiqui. O Michael Jackson. Oh. Hey, hey, estamos todos a mutar. Oh, que queres sempre estar igual. Hey, oh, imos todos a bailar. Punky rockers, hippies, heavies, os que non lles mola o rap. Ti, que non te queres inmutar, fas ben, queda na parte de atrás. Hey, ti, vai no sitio a bailar. Hasta rockers, porque si te renegados do rap. Gracias, amigos. Nos vamos. Santino estuvo na guitarra, Mou na música, Ría aí nos coros, servidor Sócrates. Gracias.